Comezar coa lembranza, apoio, solidaridade coas veciñas e veciños da zona cero da Bouza, pero tamén de Prado Cabalos, Pixeiros e o Castro, que sufriron a devastación nas súas edificacións, propiedades, explotacións agrarias e animais como consecuencia da treguada e da riada do pasado mes de xullo. Moito ánimo e moito agarimo. Lembrar tamén que as graves consecuencias desta morte treguada teñen a súa orixe no gigantesco incendio que sufriu esta parte do noso concello fai xusto estes días un ano. Un incendio que arrasou os montes e que puxo en perigo os núcleos de poboación e as súas vivendas. Xa sabemos que non se pode volver ao pasado para evitar os erros que se puideron cometer, pero dende a Xunta de Galiza e o Estado teñen que tomar nota, teñen que prever para que non volva a pasar. A Xunta ten que asumir tamén as súas consecuencias e, a parte de reparar a desfeita creada, axudar económicamente as persoas que se viron afectadas nas súas propiedades e tamén no seu modo de vida. Veciños e veciñas de Viana, no pasado mes de setembro do 25, celebrouse un pleno para cambiar o goberno municipal. Ese pleno foi consecuencia dun acordo fortemente requerido polas vianesas e vianeses para cumprir o mandato que fixeran nas urnas no ano 2023. Nese ano 23 houbera unhas eleccións municipais, unhas eleccións no que o pobo de Viana falou sobre o goberno que quería para esta legislatura. E o resultado foi unha correlación de forzas de 6 concelleiros, se sumamos BNG, PSDG e PSOE, fronte a 5 do PP. 930 votos fronte a 810. Polo tanto, o resultado que expresaron as veciñas e veciños de Viana do Bolo foi claro e expresaba a vontade e o desexo do pobo de Viana a prol dun goberno conxunto do BNG e do PSDG no Concello de Viana. E o acordo chegou e plasmouse nese pleno celebrado no mes de setembro do ano 25, no que se elixiu alcalde o candidato do PSDG, Germán García. Nese acordo negociado no 25,